A cociña foi decretada ao teu territorio para que nela gobernases a xeometría das patacas, o aliñamento das tixolas, o estricto calibre da fariña. Ninguén disputa a progne o adubo dos anacos de seu fillo antes de espetalos no asadeiro. Para uns, vinganza contra Tereo, para outros, signo de hospitalidade. Entón, contra quen toma a requesta se tes as mans anoadas nos panos da mesa? Os cortes nos teus dedos son testemunhas de amor. A cebola, en nada máis, a causa das bagullas. Ti mesma levantaches espeques con garzos. Cando amorosamente piques en anaquiños os dedos, as orellas, rustríndoos con prixel eurego, cando mestures o sangue no amoado das filloas, non deixes de situar no medio da fonte os delicados peitos, de adubar o sexo con especias, o teu xeito, a cociña e o teu territorio, o teu reino.